Ola, moi bons días. Hoxe é o Día das Letras Galegas, día 17 de maio. É un día, como sabedes, moi sinalado no calendario galego. Un día no que se lle rinde homenaxe a todas aquelas persoas, homes e mulleres que defenderon e defenden a cultura galega e a lingua galega. Este ano, como sabedes, está dedicado a Ricardo Carballo Calero. Atópome acompañado de Cecilia, do Porto, traballadora do museo, e de Daniel González Alén, dos grandes compañeiros, co que hoxe, imos a facer unha pequena mesa redonda, unha mesa coloquio, onde falaremos, ademais de Ricardo Carballo Calero, pois tamén de dúas persoas que destacaron no noso pobo, como puideron ser Daniel Varela Buxán, e tamén don Ramón Aller Ulloa, que hoxe nos atopamos na súa casa, xustamente. Deles despois profundizaremos un pouquiño máis ao longo deste tempo que imos estar a falar. Primeiro quero agradecer tanto a Cecilia como a Daniel a súa colaboración, como tantas veces que eles están sempre presentes e sempre dispostos a colaborar en calquera das cousas que se fai aquí no pobo, sobre todo relacionado coa cultura. Tamén dicirvos que este ano se fai o Día das Letras Galegas de unha maneira quizá diferente, porque a situación non o permite facer de outro xeito, aínda que tiñamos preparados certas actuacións con grupos tradicionais, o aire libre, co Diaza que temos hoxe que nos acompaña de sol, pero tócanos estar aquí un poquinho máis aillados e esperemos que ao longo deste tempo que poidades disfrutar, que non vos sexa moito tostón, senón que sexa algo ameno e que poidades sobre todo aprender cousas que ao mellor non podedes atopar directamente nos libros, en internet, senón que nos vamos a centrar tamén sobre todo no tema máis, digamos, anecdótico. Recollemos diferentes tamén contos, sobre todo de Varela Buxán, ou no meu caso, como son de Cerci, ao final tamén rodeaste de xente que conviveu con el, e iso é un pouco tamén o que vos queremos transmitir. A vida destas persoas no pobo e que fixeron eles para destacar e para ocupar un lugar privilexiado como lalinenses que foron. Sen máis, paso a presentar tanto a Daniel como a Cecilia. Daniel é escritor e investigador galego, fillo do tío Xanete, que foi tan coñecido en Lalín e tan querido, membro do Padroado Cultural de Lalín e do Seminario de Estudios do Deza, ten a distinción de Lalinense do Ano e recoñecemento á súa labor como cronista de Lalín e divulgación da historia e do patrimonio da comarca do Deza. Tamén lle foi otorgada a máxima distinción do noso concello, que é a Folla de Carballo, e incluso en Cercio mesmo tamén lle deron un recoñecemento pola súa labor a toda unha vida e a prol da cultura galega e Deza en particular. Por outro lado, Cecilia, do Porto, é traballadora no Museo de Ramón Aller Ulloa, dende fai xa 30 anos, dende aquela xa choveu, verdad, Cecilia? É xustamente no sitio no que nos atopamos hoxe. Fixo a súa tese tamén sobre Ramón Aller, por iso tamén se vai centrar sobre todo en don Ramón, licenciada en Historia da Arte, e leva moitos anos vinculada ao tema da cultura e das artes plásticas tamén. Sobre todo é gran coñecedora e apaixoada da vida de don Ramón, polo que ten un gran respeto e un gran cariño, que sempre mo di todos os días, que para ela é como se fora da súa familia, que o ten sempre moi presente. Sen máis, pasolle a palabra xa a Cecilia para encabezar unha pequena conversa entre os tres, pero sobre todo ela un pouco máis se vai a centrar no tema de don Ramón e sobre todo na relación que tamén tiña con Ricardo Carballo Calero. Moi ben, bons días, gracias por a túa presentación. Hoxe é o Día das Letras Galegas, como ben di Begoña, e todos estamos de acordo, dedicado a Ricardo Carballo Calero, que vou facer así unha pincelada, unha pequena biografía del, ainda que todo o mundo, os estudiantes xa o teñen máis que estudiado, non? Naceu en Ferrol en 1910, é contemporáneo do noso Laxeiro e de Seoane e, dunha generación de escritores que despois vou a citar, non?
co solo con 16 anos, xa comeza a estudiar na Universidade de Santiago. El o que quería era estudiar filosofía e letras, pero os seus pais dixeron que tiña que estudiar dereito porque era o que daba os cartos, non? E así foi, e, bueno, decir que foi o primer catedrático que houbo de lingua e literatura galega, porque fixo as dúas carreiras ao final. A súa ocupación foi sempre de filólogo e escritor. Decir que escribiu tanto poesía como narración, crítica literaria, e o fixo con distintos pseudónimos. Algún deles firmaba como Eduardo Colmeiro, ou como Fernando Cadaval, José Loureiro, Leopoldo Calero. Bueno, tiña 6 ou 7 pseudónimos para non cargar a xente co que escribía, non? Sempre escribiu en lingua galega, e xa, como dixen, pois tratou a poesía, a narrativa, o ensaio, teatro, crítica literaria, un pouco de todo, non? Foi a relación que vou tratar de, aunque non aparece en ningún papel dos que nos temos, a relación de don Ramón con el, escrita, si sabemos que, ao ser miembro do Seminario de Estudos Galegos, creado no ano 1923, el ingresou nese seminario no ano 1928, igual que don Ramón. Entonces, todos os que xa temos unha edad, incluído aquí Daniel, ti non que eres unha rapaza, pois sabemos que os membros do Seminario de Estudos Galegos pois pasaban o mes de xullo, sobre todo xullo e un pouco de agosto, facendo investigacións sobre o patrimonio da comarca de Deza, non? E entre esas persoas figuran todos os seus compañeros, todos os membros que formaban o seminario, pero nunca aparece aquí en Lalín o nombre de Carballo Calero, non? Si sabemos que, bueno, quizá porque a súa, que eu diga aquí Daniel tamén, a súa rama, digamos, dereito e o estudio do galego, el sí foi un gran estudioso do galego das distintas zonas. Gustáballe moito o galego da Terra Chá, o galego das mariñeiras, o que falaban as mariñeiras, o de terra adentro, pero sobre todo os de outras comarcas, non? O de interior, pois, como que aquí non estudiou moito. Por iso, tuvo relación con todos os de seminario, pero eu teño 75 cartas de Filgueira Valverde con don Ramón e non o citan. E tamén 40 cos do seminario, e si aparece o seu nombre, pero non relacionado con don Ramón. A ver, Daniel, dá aí un pequeno pincelazo para que... Non, bueno, de entrada teño que agradecer aquí ao Concello que se me invitara, que me meto nun brete, porque hoxe non era moi amigo destes días, vamos, de sair da casa por mor desta pandemia que estamos a sofrir. É un temedo apañar polo camiño pois este virus que está causando estragos no eido sanitario, pero que ainda queda recorrido e non sei en que acabará, porque logo virá o económico, o social, ese claro político todo remangado, e non sabemos como se vai desenrolar aquí para diante. Poida que o ano que ven, pois se cara sea tan triste o día da celebración das letras galegas como este, que nos vemos aquí case confinados tamén, neste museo, e que privou de facer unha serie de actividades, pois, toda a comarca, en colexios, actividades promovidas por concellos. A verdade é que vamos en precario este ano, e corrimos o risco de que non houbera nada, pero, bueno, este sistema da internet, pois parece que algo vamos a facer. Pasamos de pensar en futuro a pensar no día a día, non, Daniel? Sí, de momento, pois, seguramente irrepetible, penso. En fin, moi máis se teñen que poñer as cousas para que o ano vindeiro non haxe unha celebración. De feito, case todas as actividades que había adiáronse para outubro, para o primeiro de outubro, todas as actividades de tipo oficial que había en torno do Día das Letras Galega neste ano dedicado a Carballo Calero. E xa tocando o tema, como dicías, de Carballo Calero, pois, si, eu andei mirando, porque o meu é un pouco a comarca, porque o que moito abarca pouco apreta. Entón, por outro xa é outra xente, que cada terra ten os seus cantores, e Galicia ten moitos, por sorte. E de Carballo Calero, pois non atopei referencia ninguna, teño que dicirlo aquí, de que estivese aquí na nosa comarca, e en Lalín máis en concreto, pois facendo algunha desas súas actividades que foron moi numerosas e moi importantes. O caso de Carballo Calero, si, eu teño conocemento del,
cando alá polo ano 63, bueno, o libro atopei no máis tarde, escribou aquel Historia de Literatura Galega no ano 63 xa, en pleno franquismo, pois, oi, buscou, atopou e documentou moi ben todos os escritores, ou a maior parte deles, que de Galicia, dende o ano 1808 hasta o 1936, xusto antes da Guerra Fratricida. E aí había 3 ou 4, non máis, relacionados aquí, Ramón Santiso, o Ramón Varela, o literato de Santiso, Otero Pimentel, que el sitúa ali, pero, bueno, a terra de Porto de Mouro, nas Cruces, unha referencia tamén ao Niño das Pombas de Ferreiro, onde se fai mención a Carboeiro, foi ambientada aquí, e algunhas cousas. Aí foi o primeiro contacto que tuve, porque Carballo Calero, onde destaca é precisamente no labor ese de estudiar, un filólogo que estuda e investiga moito en torno á literatura, a lingua e literatura galegas, incluso nas peores épocas do franquismo. Este ano, homenaxe a él, pero, bueno, invítaseme para falar tamén de Varela Buxán, a quen coñecín de preto, e tamén un pouco a Ramón Aller, co que conocín sendo educativo, cando el morreu andaba polos 15 anos, e, bueno, pero sí teño escoitado a moita xente de Lalín esa admiración que tiña polo seu sabio, e que sigue a ter. Falaremos logo duns e doutros, pero sí que tiña razón Cecilia no tocante a que, inda que escribeu sobre a nosa comarca, sobre algúns autores, pois penso que non estivo ubicado aquí en Lalín, quizá a vida dele entre Ferrol, onde a súa sitio de nacemento, e logo Compostela, onde se dedicou a súa profesión. En Lugo estuvo moi vinculado ao colexio. Pero en Lalín, así como os outros compañeros do seminario, pois estiveron moito, con certa frecuencia, incluso nos pasaban moito por aquí. A él debíalle que era lesmao que entre nós non anduvo moito. Non, en eso sí que estou... Don Ramón, en concreto, tuvo moita máis relación con o terpiorario, porque sempre paraba aquí, viña no coche da línea e baixábase aí, e moitas veces baixábase, quedaba e seguía no siguiente. Entonces, e aparte escribiu moito sobre esta zona, non? E despois a relación de Don Ramón, en realidad con quen tuvo muchísima relación foi con Filgueira Valverde. Unha relación moi estreita, desde o ano 28, cando xa ingresa Don Ramón tamén como socio na Real Academia, no Seminario de Estudios de Deza, e despois, máis tarde, sería na Real Academia Galega tamén, pero xa no 26 xa o fixeron socio, e logo máis adiante, non? Nas cartas de Filgueira, bueno, son moi interesantes, porque conta, incluso neste libriño, nestes ensaios en galego, que en realidad, eu teño que decir en favor de Don Ramón, que el nunca escribiu en galego. En toda a documentación, que hai máis de 20.000 páginas recollidas, non encontrei máis que 2 cartas que lle pediu Filgueira escritas en galego, porque el era un galego parlante. El dicía que falaba o galego na casa, que o mellor noutras casas que non o falaban, pero el que o falaba na casa, e incluso súa nai, sempre falaba galego. Seu pai, pois, como xa era notario e tiña que escribir en castelán, pois, bueno, xa era outra cousa. Pero Don Ramón dio moitas cartas que el que sempre, pero era por non confundirse, como dicía el, por non meter a pata. Era tan humilde que hasta en eso. Entonces, estes ensaios en galego, que son 8 artigos que escribiu a petición de Filgueira Valverde, e despois que Filgueira Valverde pois recolleu, non? El os mandou en castelán. E despois, os do seminario, traducían. Entonces, decir que moitas veces falase da prosa en galego de Don Ramón, por humildad non escribía. As cartas que eu teño son preciosas, están ben escritas, pero por humildad non o facía. Pode que por eso, precisamente, pois non se tivera en conta nunca a candidatura de Ramón Aller para o Día da Letra Galega, porque certamente a súa produción en galego é máis ben escasa, hai que dicirlo.
De todas formas, bueno, ten un gran valor pois que tamén o practicase, que é o que tamén dicía Cecilia, é dicir, que moitas veces, e aí tamén comento, pois, igual que Varela Buxán, pois dicían que tamén que chamaba moito a atención que el contase todo en galego e que falase distintos contos en galego, cando realmente unha persoa estudiada que daquelas pois practicaba máis o que é o castelán, e o que a xente daqui pois que lle chocaba máis que os contos todos e todas as historias que se desenvolvera totalmente en galego. Pero claro, realmente que tamén o que diste, Daniel, que o feito de que non ter moitas cousas escritas en galego fai que ao mellor pois que sin embargo, sexa un impedimento a hora de celebrar o Día das Letras Galegas. Noutros eidos da ciencia mesmo, tivo reconhecementos, hai ben pouco, o día da ciencia anual adicouse a él, o sea, seguramente hai que ir máis por ese sentido. Aquí, en determinado momento, pois levados un pouco, seguramente, por ese entusiasmo e por esa admiración que se ten, plantexouse, incluso nunha terna con Varela Buxán, pilláramos nunha ocasión tamén, o colleran aquí no Concello, fixeron un plantexamento tamén con Valenzuela, con Ramón de Valenzuela, e tamén, pareceme lembrar, tamén con Neira Vilas, o sea, quero dicir que... Foi justamente no 2014 que se presentou, sí. Entonces, non é doado tamén ese plantexamento non parto máis adecuado, porque aquí sempre foi unha figura concreta e tal. Dúas a un tempo, de momento, nos 50 e tantos anos que se leva de Días da Letra, non houve ninguna ocasión. De todas formas, perdón, Daniel, que comentábamos tamén no mundo da astronomía, para todo o mundo aquel que non o coñeza, pois que aquí en Lalín, pois que temos o primeiro observatorio construído por don Ramón, o primeiro observatorio galego, e que sigue sendo moi recoñecido aínda. E que estaba escrito o Seminario de Estudios Galegos, porque o observatorio estaba escrito o seminario. De feito, eles cando vivían aquí, estaban vivindo aí todos nunha pensión que o pasaban pipa, porque claro, hai que pensar que tanto Filgueira como Otero Pedrallo, Castelao, eran uns mozos, uns eran profesores e os outros eran estudiantes. E estaban, bueno, con 28 anos, con 30 e pico, e entonces viñan todas as noites de 3 en 3 a facer observacións aquí con don Ramón. Entonces don Ramón viviu moito con eles. Don Ramón, a afiliación política, nunca falou de política. Sabía os seus irmáns as ideas que tiñan e os problemas que tuveran co alcalde Crespo, cando fora aqueles atentados, don Ramón escribía ao seu tío dicindolle que xa sabía que os seus irmáns estaban metidos. Pero quero dicir que tuvo moita relación co do seminario, inda que ao mellor non compartira toda as súas ideas, non? Pero culturalmente sí. E, por exemplo, cando foi o Estatuto de Galicia, mandaronlle a don Ramón para que el dera o seu visto bo. Claro que era moi amigo de... Aí sí que estaba Carballo Calero, cando foi o dos estatutos, porque foi unha das persoas que estuvo na redacción. E Cabeza de León tamén, porque Cabeza de León tiña familia aquí, era íntimo amigo de don Ramón, e el foi o que lle mandou os estatutos para que dera a súa opinión. O sea que don Ramón, aínda que ele era científico, e o seu era astronomía, pois practicou todo tipo de oficios, podemos decirlo así, non? E non sabemos se lle contestou don Ramón o que lle mandara, porque aquí hai un oficio que sí que di, que lle piden que dé a súa opinión. Non sabemos a correspondencia que hai alá, aínda que a pedimos, non consta. Pero decir que sí, que el o tiñan en conta para todo. Lle pedían a súa opinión, era socio protector, don Ramón desde o ano 28 foi socio protector. Decir tamén un pouco, isto non é a favor ni en contra, pero que en todas as cartas de don Ramón con Filgueira non se fala das mulleres como escritoras, senón don Ramón fala con Filgueira para pedirlle recomendación por as mulleres de Lalín que iban a estudiar magisterio. Pero tamén non é menos certo que no Seminario de Estudos Galegos eran 400 socios e só había 12 mulleres. Para que vexades o que influía a muller na vida nesa época, non? Entre o ano 23 que se formou o seminario hasta o ano 43 que se desfixo e se fixo o Instituto Padre Segundo. Que non traballasen igual. Traballaron igual, pero había dous factores.
Unha, as mulleres non tiñan as mesmas oportunidades de ir a estudiar. Aquí temos o caso das irmás de don Ramón, que solo as mandaban a un internado de monxas cando tiñan mozo que non lles gustaba ao pai. Era así. Entón, para que estudiaran o bachiller. Ou non tenías? Si, non, por aí podríamos ter outra charla. Outra conversa nova. Mellor noutro día, supoño que aquí hai técnicos e xente moi especializada no asunto. Sí, que hai que deixar constancia é sobre todo de que as mulleres naquel momento tamén, dende logo, que tamén traballaban moito por a cultura e por a lingua, pero non estaban recoñecidas. Non estaban recoñecidas. E eu, en honor a elas, quería ler o nombre desas 12 que figuraban. Sí, claro. A primeira, en ser socia protectora do seminario, no ano 1923, cando se formou, foi Carmen Sierra. Despois estaba María Tobío. Carmen Sierra chegou a ser, facía historia e chegou a ser bibliotecaria da Universidade de Santiago. Dolores Lorenzo, Amparo Araújo, Encarna Fraga, Pura Lorenzán, Carmen Rey. E despois había algunhas que xa estudiaron, pero despois xa traballaban, e esas sí que xa contaban un pouco máis, como Josefa Iglesias Vilarelle, porque tamén tiña ali o seu irmão, Sara Leiros e Celsa Pérez. Bueno, pois para todas elas un reconocimiento tamén no día de... Despois, agora hai moitas máis, podense ver na páxina da cultura galega, que hai un montón de mulleres, gracias a Dios. Pero decir que nas cartas non se citan, e aparecen simplemente nas actas do ano 28, como asistentes, como que estaban ali, pero non figura a súa voz de voz. Eran outras épocas. En fin, as cousas eran así daquelas, non aquí, en todos os lados. En todo o lado. Eu supoño que en toda España, incluso se é pura, en todo o mundo, pero... Sí. No caso de, volvendo ao asunto de Ramón Aller, hai que dicir que hai moito publicado, bastante, non dabondo seguramente nunca. Últimamente o teu traballo o de Locobo está bastante documentado todo. Se cara falta así algún detalle, alguna miudanza por aquí que contan os veciños que seguramente estaban de rigor. Eu recordo dúas referidas a Ramón Aller. Se dicía antes que cando el morreu andaba 14 e 15 anos e as miñas ocupacións mentais eran outras. Pero sí que teño sentido, o meu pai e algún máis, anécdotas del, en fin, que xa era unha persona polifacética, valía para todo. Tanto facía un plano de Lalín, como arreglaba un reloxo, como atendía a consulta de calquera. E nese, mesmo chegou a dar clases particulares nun tempo. O meu pai contaba que viña en algúns, de longe, entre eles el. É unha anécdota que dá unha idea da humanidade, da humildade, da sencillez deste home. Que un que era canteiro, non sei onde nin o nome, porque tampouco me preocupei de preguntar ao meu pai, que seguramente o sabía. Pois acabou a aprender a ler e a escribir onde aí. Pero sei que era moi cerrado. As pedras dábanselle mellor que o traballo intelectual e non daba collido o camiño, non aprendía. Entonces un día xa algo aburrido, porque viñan nocturno, á noite. E mire, don Ramón, é mellor que non perda tempo comigo, que eu, por moitas voltas que lle desto, non vou aprender, eu non soño moi cerrado para isto. E dixo Seica, don Ramón, dixo, non, mira, a culpa non é túa, que non o fai ben, seguramente son eu. Pois se fora un pouco máis hábil, ti aprendías a ler e a escribir, pero echa a culpa miña, pero tranquilo que ya vemos buscar un trazo. E de dar outra volta a ver se... Era se... así unha persona humilde nese sentido. E logo sabía moito. Recordo un verão, veu un curmán de meu pai de lá de terras de Valencia, que chegou a unha graduación de militar, era coronel do exército e tal, pero que tamén daba clases de matemáticas, e andaba metido nunha fórmula que sei que estaba moi pagada, era unha ecuación ou unha cousa así, o de matemáticas nunca casou con moito, e agora menos. Xa se me esqueceu o caso que sabía. E traía unha fórmula para lle enseñar, aproveitando as vacacións, a ver se o asesoraba e lle indicaba que estaba ben. E eu recordo aquel día, veu onde don Ramón, supoño que aquí a súa casa, neste mesmo lugar que nos ocupamos, e mostroulle a ecuación e tal, e cando chegou á casa, falando con meu pai, pois expuxo e dixo, moito sabe este home. Dixo, e o que máis me chama a atención dele, dixo, é que nunca di, isto é así ou é andando, dixo, a min pareceme, e xo, coño, é que non só sabe moito, senón que logo ainda por riba non presume de saber. Efectivamente. Era a súa humildade. A fórmula, non sei, non deu chegar a moi tal, seguramente estaría engañada en algún eido, pero sí que viñera de onde alá e marchou sorprendido
non só xa pola inteligencia o saber de Ramón Aller, senón tamén por a súa humildade e por ese... E logo o estar aberto a todo o mundo. Ele era un home que tuvo un centro de ocupacións e atendía a calquera con calquera asunto que lle viñera daqui de la Bueno, daquelas tamén era mesmo un pouco recomendacións que dicías ti. As recomendacións, o das recomendacións, bueno, por exemplo, el sí que lle deu clases a Jesús Golmar, deulle clases a Maruja Gutiérrez, deulle clases aos Vidal. Vidal Abascal estudiou o primeiro ano da súa carreira aquí, seu pai marchara para Madrid e deixan a don Ramón aquí na casa do lado, na casa dos Vidal, que era esta do lado, a finca do lado, e estudia aquí un ano. Logo non lle dan a nota a Vidal que creían merecer e don Ramón nas cartas escribe e dice: la culpa no es del alumno, sino del maestro que non le supo explicar. Aí vemos a humildade. E non en eso, en cento de cousas. Pois, por exemplo, un que tiña aí un bar, pregúntalle, unha noite que viña don Ramón, pregúntalle: don Ramón, aquela estrella que brilla ali é a estrella polar. E dixolle el: bueno, no, é que che está o ceo moi nublado, fai que te confundas, pero mira, a estrella polar é aquela que está ali. Si puxo de excusa un pouco sempre. Ou cando, o que dices ti, cando, bueno, eso está na tesis nas 20 entrevistas da xente de Lalín, esas sí que contan as historias. Por exemplo, cando salía unha cousiña mal, que dicía: Concho, que mal me soupen explicar, hombre, mira, isto é así. E facía un dibuxiño, hai que sacarlle daqui, poñerlle daqui. O sea, sempre a humildade. A humildade é o que destacaría. O sea, destacamos todo de don Ramón, non? Que facía planos de iglesias, pois acaba de aparecer indo ao último, en Laxas. O altar da iglesia de Laxas fixo don Ramón. O altar da iglesia de Méxome fixo don Ramón. O altar da iglesia de Goiás fixo don Ramón. E el caladiño, que nunca dixo nada. Pero a obra que fixo, que máis lle chamou a atención, para que vexades a humildade del, foi un santo que lle encargaron, o cura de Goiás encargoulle un santo, o San Marcial, que está ali, que ainda está. Entón, el documentouse, fixolle un San Marcial, que era obispo, tal, deixoulle o dibuixo ao cura, os planos do santo, e pasaron uns anos, e pasou por Goiás, e entrou na iglesia, e preguntoulle ao cura: bueno, onde está o San Marcial? E dixolle: é ese que está aí. O San Marcial era así pequeno. E dixo: e logo que non fixo? Pois un zoqueiro. Dixo: nunca vin un santo tan rudo, por non dicir nunca vin un santo tan mal feito, porque aquilo non ten traza. E despois repintarono todo, bueno, pero para que se vexa a humildade de don Ramón, non? E, bueno, as facetas de don Ramón son conocidas ben de todos, non? Desde fotógrafo a arquitecto, máis de 60 casas de Lalín, pero eu agora co tempo estou empezando a ver que tamén nas aldeas, Na Volada, mesmo, hai 2 ou 3 con Cumplido, da Volada, con algo máis. Nichos, incluso panteós en Rodeiro, e tal. Quero dicir que era un home polifacético e a pesar de que... E el publicou, de feito, el publicou 4 artigos, entre elas a biografía do matemático Rodríguez, publicou unha co Seminario de Estudos Galegos. Entonces, bueno, relación con Calero, e supoño que algunha tendría, porque eso foi no ano 28, cando el xa era tamén socio dos seminarios. Ahora, tía. Sí, non, estaba lembrando ahora que decías do matemático Rodríguez, e, bueno, escapámonos un pouco do asunto, pero sí que seguramente, gracias á biografía que ele publicou, que ainda non se mellorou, andan agora facendo unha biografía moito máis amplia. Ahora deixame un inciso só. Hai unha persona, unha chica, unha señora, xa de 60 anos, que está facendo a tesis doctoral con Docobo, en Santiago, sobre o matemático Rodríguez. E ben chamoume fai uns meses. Sí, aquí tamén estuve. E xa se lle falou no sentido, non he comentado co alcalde, de publicala cando a teña rematada, porque vai moi polo mío, o sea, vai ser unha cousa amplia. E hai que ter en conta de que o matemático Rodríguez, seguramente a nivel internacional, incluso... Está a altura de don Ramón, máis. Ir aquí con comparanzas, pero posiblemente sea
o noso personaxe máis Máis ilustre. olvidado. Non, máis ilustre, olvidado, sí, porque tocoulle vivir nunha época, era un afrancesado, e todos estes que eran en desgracia como algún máis que trataremos de rescatar dentro de non moito tempo. En fin. Sí, sí. Eu estou de acordo, o que pasa que a obra do matemático Rodríguez está queimada ou perdida por aí ou nos archivos a nombre de outra persona, porque evidentemente si foi un maestro de Fontán, non cabe dúda, e tampouco non cabe dúda que a mellor moitas cousas nas que publicou Fontán eran do matemático. Bueno, temos que decir en favor de outro lalinense ilustre que está escribindo unha novela, a historia do matemático novelada. Bueno, a novela histórica está vivindo unha boa época, a veces a xente prefere vir un pouco má a ficción que non. É Gonzalo Navaza. Hai o caso real, sí, leva moitos anos aí con unha novela. Localizou incluso unha foto do matemático, unha pintura, Sí. que desdí totalmente aquel muñeco que puñeron en Bermés, ali na plaza, que parece máis o Failde, o que cantaba con Cañita Brava, que o ínclito... Bueno, pero se se quere unha referencia do matemático, hai Nano Paraninfo da Universidade de Santiago en Historia. Localizar e bastantes notas del tamén, non? Gonzalo, neses eidos e noutros está facendo unha labor, pasa que está algo un pouco longe de nós. Bueno, a correspondencia, hai que dicilo, que xa tratou toda don Ramón, e hai moitas referencias nas libretas de don Ramón e nos seus diarios de que iba a buscar información a Santiago. E a veces viña e escribía fui al archivo e non encontrei gran cosa. E despois tamén, no ano 43, Filgueira Valverde encontrou algo. E foi a Pontevedra e díxolle que, por favor, que lle preparara todas as notas que encontrara sobre o matemático. O sea, sempre estuvo pendiente de ampliála. Bueno, se vos parece, para non cansar a quen teña a paciencia de escoitarnos hoxe, cambiaba xa isto con outro persoeiro. Se cara ven moitos máis, porque quen di, bueno, por outra estes dous e tal, bueno, porque se agora son máis romanceiros e son nosos. Bueno, isto tocou desta vez, pero tamén outros anos tocará a outras persoas. De feito, esta é unha terra de pintores, aquí hai moito pintor, músicos. Tamén hai que reconocer, incluso xente da ciencia, como estamos a ver aquí, hai que reconocer que tamén hai bastantes escritores. Non hai moito, xa hai uns anos, o Seminario de Estudos fixe unha publicación de Gracia Santoro onde recollía cerca dun cento da comarca que habían publicado algún libro e tal. Eu recordo ahora tamén, falando do matemático, que o seu sobrinho, Francisco Javier Rodríguez Gil, é o autor do primeiro dicionario galego. Tamén merecía metelo nesta terna, pero bueno, sería o conto non acabar. Se vos parece, vamos con Varela Buxán, que... Sí, porque senón dormimos aquí. Bueno, damos así unhas pinceladas un pouco de todo. Entón, agora, como dis Daniel, damos logo paso a Varela Buxán, que bueno, como sabedes, naceu na Estrada e despois pasou a vivir na parroquia de Cercio, que pertence aquí a Lalín. E, bueno, como comentaba Daniel, incluso chegaches a ter tanto teu pai como a ti, unha relación con el, bueno, achegada. Bueno, teño medo a que se cara con eso de relación, en vez de falar de Varela Buxán, parece que se ven aquí a falar de mí, cousa que xa despois da entrada que habías feito... Bueno, pero as vivencias sempre din moito, Non, por descontado, casi en primeira persoa. Axuda, se cara a contar algo que sea un pouco incluso novedoso, porque de Varela Buxán tamén se publicou un libriño moi xeitoso que coordinara este Luna da Estrada. Por certo, cando andaba con él, andaba eu pillando datos aquí e alá, estuvera con Maruja Villanova, cando se encargaba do museo alá, tiña xa bastante acadado, e chamoume un día, dicindo, oi, ando preparando unha biografía de Buxán, se botaras unha mau e ti máis teu pai, puñera tal, e xe, pois isto é como se eu tuviera unha moza e viñera outro a risparma. Andaba eu preparando xusto isto e tal, ao principio casi dixe, non vou fazer nada, eu vou axudar. Pero logo dixo, con alguén que o faga, e se algún día podemos, con todo o material que hai, con o cal xa empezo por dicir, que en Cercio é onde alumea máis o espírito de Varela Buxán e a lembranza dele, con moitos actos que fan na parroquia e a estima que lle tuveron, porque tamén foi onde máis tempo estivo, incluso máis que en Buenos Aires. Entonces, pero na Lalín, parece que ainda se podía facer algo máis. E, pois, antes de que antes nos anticipen os da Estrada, que non o debía decir aquí, pois,
acadar toda esa documentación que hai, ese cara nun recanto que a veces estás usando, pois, nun caixón desastre, non destes contedores culturales que temos, sea en Liñares, sea por aquí, que agora quedou un pouco máis valeiro, dedicarlle un recanto e xuntar esas cousas que non son poucas, que agora están en poder dunha sobrinha da muller, e tratar de acadar. Eu teño bastante material, teño moitas fotos que xuntara desas, cedidas por Maruja Villanueva, a que fora a súa primeira muller. E podíase que tratar falando de... antes das mulleres, tamén foi unha muller moi destacada tamén no eido cultural e que axudou moitísimo a Varela Buxán tamén a acadar ese éxito no teatro. De feito, a súa primeira compañía chamábase Maruja Villanueva, non? Sí, cando el chegou alá, nos anos... el marchou novo. Ademais, esta terra é así, fíxate que contraste. Estamos falando de Ramón Aller, fillo de fidalgos, de boa posición e tal, e de repente estamos a falar de Varela Buxán, de familia tan humilde, fillo de solteiro. Alá estaba nun caseto, alá, cando naceu, alá por Terra Rastrada, en Salouzás, na parroquia de Lamas. Logo ven pa aquí, de caseiro tamén, cría unha señora, o sea, marcha, ronda un tío para Cádiz, e ela anda de fritidor. Recordo unha anécdota del, que non lle tiña así moita fe aos restaurantes, porque ele estuvo de axudante de cociña onde o tío que era fritidor de pescado lá por Cádiz. E yo, sabes como, dixe unha vez, sabes como sabíamos se o aceite estaba quente? Ou estaba sin un cuspe? Dixo, pero bueno, morría todo, que ele sabía deso tamén, pero logo fixerse practicante, sabía que non era un virus, e eso, pois, oye, por moi mal que estivera o tipo, o aceite candente creo que acababa con todo. Acababa co virus. Sí, é o que dicías antes en Buenos Aires, pois si, cando casou ali e tal, Maruja Villanueva, non se entenderon, pero, bueno, é sabido, ou por lo menos xa se ten contado, como vou dicir aquí, que ele era lesbiana, deixou, o sea, co tempo, pois non se entenderon, non tivo descendencia, tampouco con a segunda muller, sí, Varela Buxán. Daniel, teño entendido que el viñera para bueno, cando chegou a Cercio, que viñera aínda con Maruja Villanueva e que viñan separados, e aínda así continuaron convivindo xuntos. Despois foi cando se enamorou de Luisa, que era unha muller totalmente diferente a Maruja, non? Moito máis, bueno, humilde, moito máis unha muller de pobo, da aldea. Aí xa estaban separados, xa cando empezou. Nos conocémolo, viña onde meu pai, non sei, seguramente porque en aquelas, aquí na zona de Lalín, ninguén falaba galego. Agás, toda a xente, toda da aldea, e incluso no povo entre sí e tal. Pero os señoritos, as clases altas, os que ahora se cara son os que máis presumen de falalo, ni un. Entón, era moi raro, xa escribilo, eu creo que ninguén. Ata Ramón Aller tiña algún problema nese sentido. Entón, deberonse conocer, porque alguén, o mellor aquí Carballo, o Domingo, o maestro de Lado Rodo, pois claro, sabendo, está aquí, os dous teñen esta, meu pai xa andaba con algo do teatrillo e tal, escribía alguma cousa, e puxos en contacto un con o outro. Entón, cando nós vivíamos aí no Barrio de Abaixo, lá polos anos, nesa época dos 59, 60, empezou a vir Varela Buxán pola casa. Era un personaxe, sempre de cravata, elegante e tal. E logo aquel falar solemne que tiña, e non se falaban de bagatelas ali na mesa, os afeitos, a mesa da festa. Dixeron que moito contos picantes, me dixeron. Non. Que gustaban moito os contos picantes e que era unha persoa moi divertida, que pasabas un día perfectamente de contos con el ata a última hora do día. Sería así, co vecindario e tal, xa petit tal. Eu recordo que aquí as tertulias do día da festa, porque liña festeira a nosa casa, tiñen así un aire bastante serio, e xa non digamos en Cercio, onde por riba xuntábase o practicante astrónomo José María López, o pai daqui de Antonio, máis de algún máis, onde tamén predicaba dos seus asuntos, un tal Vila, que sei que era comunista, da lá de Toiriz, Vázquez Pintor, o sea, que logo, de verdade, eu teño ido ali, e logo de comer, como as miñas ansias nese momento eran outras, xa marchaba mozas ao mellor, dar unha volta por aí, pero eles quedaban, dale, que te pego, hasta ben entrar a noite co mismo tal, esa festa era esa tal e cual, e se salían contos picantes, cara, porque tamén había por ali unha muller, pois non, ahora sí, seguramente, nese encanto, pasa no camiño con algún. De máis de compañeiros, sí. Ele era moi bo conversador, logo era cazador, era troiteiro, tiña os vicios casi todos nacionales de aquí. E amigo dos cadelos tamén, tiña o seu cadelo. Era unha persona curiosa para aquel tempo. El viña coa idea de facer aquí unha compañía de teatro
emulando un pouco o que fixera lá en Buenos Aires, onde aquelo, caían os teatros cos aplausos, porque ademais o teatro estaba dirixido á poboación emigrante, os emigrantes daqui, e todo o que lle tocase, aquela morriña e tal, era... Con todo, tiña algunha obra que era verdadeiramente, pois, algún folleto anticaciquil, como o caso de Ferreiro de Santán, e por aí onde toca tamén o tema político, non é unha cousa costumbrista nada máis. Ese cara, por eso, eu vou rematar tamén, porque nunca se considerou, é unha reivindicación que temos pendiente aquí en Galicia, unha porque vivía illado, aquí en Cercio, daquelas deixaba o coche aí na carretera das Cruces, xa podía espellar perna, porque o camiño era unha verdade. De feito, unha das obras que el fixo de teatro, Pista ou Peste, era para reivindicar que se fixese unha pista que achegase aos veciños á civilización, o sea, onde estaba. Logo se veu para ali, nesta época, axudar a Llano, porque ele era correspondente da Voz de Galicia en Cercio, e xa miras como se vai escribir de Cercio, se non ven en teléfono, abriu ali na taberna. Entonces, facía unha cousa por aquí, o sea, non cheguei a ter un certo trato con ele nese sentido. E, ele aquí intentou, alá empezou cos veciños de Cercio, mesmo puxe un pouco encaminhados para facer unha representación de teatro, actuaron aquí na Liga, en algún sitio máis, pero aquí o ambiente nin era o propicio, porque a ditadura non había chega ninguna, o sea, ao revés, todo eran cortapisas. Para o teatro galego, para o galego e para todo o que cheirara galego, mesmo o folclore, o sea, Fraga mesmo escorrentou unha vez un gaiteiro dicindo esa cara nadie esa parrada, o sea, despois sí, non tuvo reparo en coller 500 ou 600 e leválos aí á Praza do Obradoiro, o sea, a cousa cambiou. Si, non andaban como... Volvendo ao que me contabas do de Pista ou Peste, pois teño unha anécdota tamén sobre iso que me comentaron. Primeiro, dicir que, volvendo ao mesmo de que era unha persoa que se relacionaba con todos, que tiña moi boa relación cos veciños, pero que, claro, el veu de Buenos Aires e chegou a Cercio, ao lugar das pallotas, e, claro, viveu nunha casa de caseiros que, demais que me comentaron, non sei se é certo ou non, que incluso algunha parte da casa que estaba feita con teito de palla. Claro, que non tiñas nin camiños, nin nada para acceder. Entón, ele, como tiña tan boa relación con todos os veciños, e como era tan recoñecido e tan respetado, pois, medio xuntou e dixo que, a ver se nos puñíamos cos picos, cas hachas e cas carretas de pau, pois, para facer a pista principal de Cercio. Entón, todos os veciños empezaron a colaborar e a traballar e tal, pero, claro, eles non cobraban por traballar. Entón, había algúns que xa se estaban cansando de tanto traballar e de non ter ningún tipo de remuneración a cambio, non? Entón, un día, comentaronme que cando ele iba para a casa, había 2 ou 3 mozos que se esconderon e que lle mandaron un croio branco que despois ele conservou na súa mesa de traballo, lanzáronllo con intención, de facerlle dano, lógico. E dende aí saliu que escribeu a obra de teatro de Pista ou Peste, que, claro, que ele, ao mesmo tempo lle sirveu ese croio branco para crear unha obra de teatro, pero que se un pouco se puxeron en contra dele. É por iso que tamén que as súas obras de teatro que estaban tan asentadas nas súas vivencias e nese mundo rural que el coñecía tan ben, e que por iso tamén chegaban tanto á xente, e lles gustan tanto e lles siguen gustando, porque, volvendo tamén ao conto de antes que Daniel dicía, a Asociación Cultural A Carballeira de Cercio, que leva, celebrando tantos anos a Semana Cultural, sempre fai un día que lle rinde homenaxe a Varela Buxán, e que tamén, ainda o ano pasado, viñanse representando estes anos, unha obra de teatro de Varela Buxán. E, de feito, este ano, incluso dentro do Concello, contactamos con unha compañía da Estrada, de Mourente concretamente, para que viñera a representar unha obra de Varela Buxán tamén ao auditorio en Cercio, que foi o seu lugar onde viveu. Entonces, siguen, ainda que eu lembro dende Pequerrecha que se facían unha e outra veces as mismas obras de teatro e que siguen gustando tanto, porque ao final sinteste identificado cas vivencias e aparte mezcla o humor coa vida rural e tamén reivindica un pouco o tema político tamén, como ben dicía Daniel. Sí, moito cambiaron as cousas daquelas, pero el sí, escenificaba nas obras ese ambiente rural dai moitos anos que prácticamente xa desapareceu, que viviron os nosos pais, avós, e podes tirar para atrás, porque antes, en séculos, non cambiaban as cousas.
En cambio, de un tempo pa aquí, se cara xa foi unha lerra cos tamén, porque ese teatro costumbrista, con certo humor, con hiperlixeira, ás veces, non gustaba moito nos medios que manexan todo este tinglado do illamento del, da Real Academia Galega e todo eso e tal. Este illamento fai que estas alturas, donde xa morreu hai unha chela anos, pois non se tuvera en consideración para isto, non me veño aquí outra vez coa reivindicación, pero, bueno, en certo modo sí, porque pareceme que dentro da dramaturgia galega é o autor un dos autores máis prolíficos, ten 10 ou 12 obras, o que máis obras deles se representaron, tanto alá en Buenos Aires como incluso aquí, moitas delas. Amigo de Castelao, traballou moito nese eido, estrenou a obra de Os vellos non deben enamorarse, precisamente, e logo era unha persona de que non era un galeguista de galería. Aquí mesmo, na época que estivo na Lin, eu lembro que, querendo poñer a andar unha compañía de teatro, pois puxonos aí a 10 ou éramos máis, 20 e tantos, o Ferreiro de Santán. Finalmente non se estrenou, porque houve un montón de cortapisas, a xente iba se desanimando tamén, pero todos aprenderon a falar bastante ben o galego, un pouco escapar daquele castrapo que imperaba e ainda impera, agora xa é normativizado, xa non sabe o que dicir, pero moitos deles a lelo. Lelo sí que era unha asignatura pendiente. No tempo que nós, no meu tempo, incluso posteriores, íamos á escola, non vías dos renglóns nunca. En galego. Era unha iba que tiñamos, entón non sabía ler, e cando se puñeron a ensayar, o primeiro que houve que facer era aprendelos a ler. Botamos 3 ou 4 meses aquí na calle Pardo Bazán, nun piso que nos cedera o industrial Xosé Tomé, ensayando, pero claro, foron se desanimando, entre aprender a ler, aprender o papel, e, bueno, outra xente tiña outros oficios e outras ocupacións, e el tamén quería levar a cousa a raxa tabla como se fora unha compañía profesional. Entón, algúns viñan hasta da bandeira, mirando, tuvemos que ir buscar xente, viñan de lá, todo aquí de arredor, xente incluso maior que eu. Estabas entre esa xente, Daniel, sí? Eu sí, eu tocaba de facer un papel, botóme encima un papel bastante importante, filme negro para aprendelo, e iba de fillo do muñeiro, o sea, fillo daqui co papel de muñeiro facía meu pai escapara do tema. Entón facía aquí Sisto, Farruco Sisto, era o que se encargaba de facía o papel de pai meu, pero bueno, era a barba que tiña e tal, pintaban ya algo e tal, o tema non houbera tido problema. Houbéramos sacado para diante, pero a xente foi-se desanimando, os tempos non é como ahora que hai achegas para todo, xa que a fonada que chegues con ela, oye, pois hai un sallo e dis que eres non sei tal, vas ao concello e pillas unha subvención, daqueles non había unha cadela, ao revés, o sea, vías tener, tiñas pedido cine de balao prestado, xa, así, bueno, case de rodillas, o sea, todo era facer o escenario. A primeira representación aquí fixerase no cine de Balado, non? Sí, aí fixera, era o que había daquelas, que todos os asuntos, tanto mítines políticos como representación de todo tipo, eran no cine Balao. Incluso o español estaba un pouco máis especializado e traía incluso a veces actuacións musicais, compañías de certo tal. Aquí, falando de días antes, estivo xa das bolas tamén, e aquel preguntaronlle, porque facía coloquio coa xente, preguntaban vamos a ver, usted que é tan inteligente, pues, os tipos, os señoritos que iban ali falaban en castelán, a ver si nos pode decir por onde sale el sol aquí en ali, claro, tipo, xa de noite, tal, pues ver cavilado. Entón dixo, por ali, dixo, pues engaña usted, que sale por aquí, dixo, e logo o dedo meñique ponde apuntaba, dixo, tal, o sea, quer dizer que sí, iba con certa todo isto era con un gran regocixo por os asistentes, o sea, facíanse veladas no casino tamén, aí, por certo, estivo nunha ocasión facendo teatro con nome de Pepe dos Cestos, Ramón de Valenzuela, que tamén andaba moito por ali, de feito, cando escribeu o Colo do Naranxa, conocí o tipo, que era un personaxe singular, pero ao mesmo tempo pouco aproveitable, non sei. Mas ele aproveitou tamén. Sí, por eso digo, nese sentido sí, pero era un tipo estrafalario, sin oficio ni beneficio, vamos, que non se pode meter como algún pretende na galería de lalinenses ilustres, porque vamos, hasta aí podemos chegar, pero bueno, xa hai bastante leva, que a asociación cultural que hai non é por un naranxo, porque aquí os naranxos de momento non se dan, nin os limoeiros, bueno, agora xa se empezan a dar con o cambio de clima. Entón, o asunto era ese, que estuvera aquí este Ramón de Valenzuela facendo unha obra no teatro, precisamente aí, asisteu meu pai, debía ter daquelas 10 ou 11 anos, e puñeron unha obra que el facía, donde aparecía un rapaz, un criado, na obra que significaba escrita por que el tamén actuaba, o sea, este Valenzuela, aparecía un criado chamado Xanete.
E o meu jefe, o meu pai, debeu quedar tan grabado aquilo, no cativiño, que uns anos máis tarde, bastantes, xa non se andaba por a liña adiante, pois pillou o nome dese personaxe para facer aquelas obras de teatro que facían, para sacar cartos por de Cáritas, para a iglesia parroquial, para ir a Silleda con asuntos de Cáritas tamén, a Monterrosa, andaba a media Galicia con eso. Pero quero dicir que tamén algún día podese falar deso, de Ramón de Valenzuela e o seu paso por Lolín, que foi un tipo que aquí deixou unha certa pegada na obra O Naranxo, e máis estivo aquí. Tamén volvendo ao tema, relacionando un pouco con don Ramón, dicíamos que era unha persoa que se dedicaba a moitas cousas e un pouco tamén pasou con Varela Buxán, verdad, Daniel, que pasou de pasar de facer teatro a ser, bueno, practicante, lle chamaban daquelas, incluso prepararche uns papéis para unha finca ou incluso ir a unha casa a atender un parto. Dicían, facía un pouco de todo, era unha persoa moi respetada e claro, botaba as man daquelas persoas porque tiñan un pouco de estudios daquelas e despois me dicieron tamén que non era moi religioso, pero que sí que iba moito á misa pois, para ter unha relación co cura e aproveitando que a xente se xuntaba toda na igrexa pois para manter mellores relacións con todos os veciños e así pois dende aí empezar a ter máis contactos coa xente e cos veciños. O Cercio daquelas era un sitio, como dicíamos antes, bastante illado. Entonces eses primeiros auxilios, esa primeira ambulatorio cativo, era a casa de Buxán. Mesmo che sacaban a moa que che curaba unha borraxe. Contaba meu pai que nunha ocasión, o día da festa, meu pai fundamentalmente iba por aí da festa, estaban no xantar e apareceu un tipo, Luisa, muller, dicendo, que está aquí un home tal que se cortou cunha galaña e tal, e tens que atender. Dixo, coño, pero o día da festa, pero este, que espera aí unha naco, ollas, este tamén espabila, o sea, pero sin ver ainda o alcance do tal. Fora así, saleu e tal, e foi no atender, pero para que vexas, como a veces, olle, estaba para isto, para aquelo e para outro. Xero que tamén, bueno, aquí en Lalín que había outro médico que se chamaban o Cuco, e que, bueno, Varela Buxán que empezara, esa persoa, o Cuco, era médico. E, sin embargo, por Varela Buxán, que empezou como practicante e tal, e atendía a área de Cercio, non só o Cercio, senón o que é os arredores, e chegou a ter incluso máis xente de pacientes que incluso o Cuco dicía que ao final ainda gana máis cartas que a mí, dicía, porque claro, ele atendía as consultas privadas e ao mesmo tempo daquelas cobraba como da seguridade social tamén, e chegou a ter moitísima xente. Cuco, que ten nome e apellidos, pero bueno, aquí antes tiñamos casi todos Manuel García Otero, que era máis coñecido ás veces, era Manuel Otero García, o marido da farmacéutica, da boticaria Esther Madriñán, e Varela Buxán, recordo que, sobre todo nos últimos anos, botaba máis tempo ali, eu penso que na súa casa. Ali estaba, era unha parte máis do mobiliario activo, da farmacia, ali estaba. Entonces, bueno, pues seguramente sí, porque unha experiencia, un conocemento e tal, bueno, pues oye, Otero, pues o mellor, certo, benefactor, ademais do Museo de Lalín, tamén hai que dicir, que oye, non todo, as cousas pódense dicir, de que se cara na medicina, ainda que era o jefe de sanidade, por esas cousas que había antes, e tiña unha morea de cartillas e tal, algúns escapaban, iso hai que dicirlo, procuraban, pues, o mellor o lixo, que tiña moi bo ollo clínico, a pesar de dedicarse á política casi en cuerpo e alma, pero, oye, tipo, con as habilidades que non me ligo que sobre dedicado solo á medicina, pero, bueno, as cousas son así. Me contou dándome un día meu abuelo, ainda me contou antes, cando fun hasta ali a visitalos, pois que, bueno, meu abuelo encargábase de ir a quitarlle o mel, ali a súa casa, pois, que un día, pois, Luisa, a súa muller, que veuse a chegar ali mentre meu abuelo lle estaba quitando o mel, e desto que levou uns cuantos pinchazos das abellas e que marchou para casa, pois ollos todos hinchados e a boca tal. E claro, de repente, pois que Varela Buxán que se asustou un pouco e dixo, ti vasme morrer, tal. Eran automáticamente, pois daquelas, pois que botou mando o seu botiquín que tiña de urxencia, que a pinchou, e xa dixo, bueno, deixou-na descansar un pouco, e despois ainda xa nos fixo a comida. Pero que avisara de outra vez de que, bueno, ele atendía un pouco todo tipo de urxencias. E, bueno, tamén, aproveitando que agora que estou falando, pois tamén me gustaría dicir pois que o primeiro coche que hubo na nosa casa, pois que foi o coche de Varela Buxán, foi un 850, eu ainda o lembro que, bueno, eu nací no 86, que foi xusto o ano que morreu Varela Buxán, pero eu ainda lembro ese coche,
me comentaba tamén o meu avó que yo pagaran por 20.000 pesos daquelas, e que era un cochazo, porque daquelas ainda se empezaban a ver un pouco xente con aqueles 600 que non tiña. E a nos el non lo vendeu porque daquelas el que non estaba bueno, xa era máis velliño e que non se sentía hábil para seguir conducindo, e contaba Luisa que aquel día que se desfixo daquel coche que chorou todo o día, porque é como xa non son o mesmo de sempre, non había libertad. E eu me lembro deso, de estar o coche co 850 debaixo da viña e xogar eu a miña irmá todo o día dentro dele encima e hasta... El xa non podría conducir porque aí por esas épocas, a partir dos anos 80, andou mal. Lembrou que cando fun buscar para que viñera de Pregoeiro a Feira do Cocido, era a 12 edición de aquel ano, pois entrar a cuiña e tal, e non lle deu tempo para entrar a alcalde, e non lle deu tempo a artillar nin programa, nin nada, entón chamou a 2 ou 3, ao Roque, a José Ramón Trabazo e máis a mí, a Pancholo de Rabé, a ver se facíamos a festa do cocido. E dixo, pois, falta moi poucos días. E dixo o Roque, bueno, eu desmarco, me canto costa a festa? E dixo, non, aquí polo que se ve, uns 300.000 pesetas. Eu poño 100 xa, pero comigo non contes que eu teño outras cousas que fazer, xa andaba na especulación urbanística e tal, dou 100.000, e as outras 100 deron as os comerciantes, e o 100 outras o Concello, e bueno, si, podese falar. E fomos buscar a Varela Buxán, que estaba convalecente, era un día de noite, chovía, fomos alá. E bueno, Buxán, tenos que vir a Lalín porque fai-nos falta un pregoeiro para o domingo. Pero non ves como estou, pero ti como me vas... Bueno, pero fai un esforzo, usted, bueno, máis ou menos, tampouco ten que falar moito e tal. Se cara esta chove non hai e tal. Xe non, coño, pero que me metes nun apuro, coño, e tal. Bueno, ten que non temos outro. Se lle digo a verdade que eso tú ten que vir sí ou sí. E veu, estuvo un día perelludo. E esta se nos ocurrira, sempre no cine de Balado, por aí e tal, poñer no campo da feira, foi a primeira vez, había unhas actuacións e tal. Coño, mira se estaba mal, de aquel ano, empezou a falar, e dixo, bueno, Lalín, ele falaba moi ben, hai que dicilo, e máis nun tono moi ocurrente todo. Pero mira se estaba mal, que dixo, bueno, este é a terra do astrónomo Loriga e do aviador ayer, e tal. Claro, estou así, dixo, coño. Logo foi cambiando, o sea, foi rematando e tal, pero mira como estaba. Pero nese empeño, veu Lalín, Cercio despois dedicaranlle o grupo escolar, en na estrada unha rúa, o sea, quer dizer que non é un tipo tampouco esquecido. Ora, estaba un pouco para todo. Si, do coche, recordo, porque ese coche tuvo polos anos 70. No 72 fun eu con el levar unhas páxinas extraordinarias á Voz de Galicia. Había que levar a sala, os davos sempre foron moi cómodos, hai que dicir. E fomos, e pouco máis á volta matámonos. Fóramos ver a Isadia Pardo, lá tamén, o sea, porque, e despois ainda fóramos ver tamén, cada sitio tiña un amigo, sobre todo estes emigrantes, que outro que tiña un churrasco, lá. Bueno, fixo noite. E cando viñamos aí da estación de autobús de Santiago, había unha rotonda polo medio, e el viña, eso que fora conductor, pero xa, cualidade xa fora conductor tamén de autobús, non sei que non fixo, pero alá por Buenos Aires vou fazer de todo. Coño, non pillaba a rotonda polo medio, ese como que non vai, o sea, xusto co 127 de 4 portas, enfiada directamente por riba e tal. En ese momento de pánico só se me ocurreu berrar e deu un volantazo, se non houbéramos catapultado e seguramente houbéramos volcado. O coche tiña moita estima, depois cando eu vir ali. En Cercio non habría outros porque, como dicíamos, a pista non permitía. O pai iba lá en moto e quedaba, cando iba a medirlle a finca aos veciños e fazer partixas, quedaba ali na de Cerzo, quedaba hasta o día seguinte ou hasta que acabara, no inverno, porque non había boa comodidade para ir. Un día incluso non contaba quedar, e quedou. E tuvo que ir a buscar Mazaroco no taxi, porque a miña nana estaba impaciente, e xusto, botouse polo camiño, perdeuse, aquí non hai razón. O teléfono, tal, Antes a xente tamén era solidaria, chegabas a unha casa, facíase de noite e non chamaban por teléfono, nin escribían unha carta, decía... Na miña casa sempre viñan cas vacas ao boi e decíalle, cando viñan alá da parte de Chantada, decíalle meu abuelo, María, prepáralle unha cama que este señor quedase hasta mañá. E o señor non avisaba na casa, non pasaba nada. Cenaba, comía, non se cobraba nada. Entonces, eso, vamos ter que facelo agora. Bueno, ainda en certo modo se sigue mantendo, é dicir, din que, bueno, si, Galicia sempre fomos bastante hospitalarios e acolles a calquera. Xa non a mellor na túa casa, pero bueno, sin comer se pasa por diante non queda. Non queda.
Es que ara complica a vida, porque os samaritanos ti pillas un no coche, a mellor tes un percance, o seguro desentende, se veste nun fregado que nin o demo, metes un tipo na casa, resulta que é un drogadito, un toleirán, a mellor acabaxe queimando a palleiro, queimando a ti, ou roubache un... Pero sabes o que? Antes É outra historia, antes conocías todo o mundo tamén. xente boa, Sencilla, é solidaria, eu sempre que ves na miña casa, chegaba calquera, ainda hoxe, chega calquera por ali que ven vender non sei que, miña nai dille, e logo non pasa a tomar un café, e logo non pasa, e non o conoce de nada. Iso aquí en Lalín non pasa. Ti non lle dices ao que ves que suba arriba. Repartías a miserias, claro, volvo deses tempos O outra vez. pouco ou moito que hai repartíase. E era a xente pois máis solidaria, eu creo que somos hoxe. Pero vamos a aprender desta lección que nos está dando o bichiño este. Se non morremos antes. Non, home, non. Bueno, pois se vos parecimos ir rematando, primeiro darvos as gracias, por suposto, que foi, mira, pois son agora as 12, pasou unha horiña, pero unha hora que pasou super rápido, que estivemos aquí entre tres compañeiros e espero que na casa pois, que nos tamén estiveran vendo bastantes persoas e senón pois, vamos a colgar tamén un enlace para que poidan poder ver a nosa conversa durante esta hora. Moitísimas gracias de corazón de volver de acompañarme e de estar aquí hoxe e de Daniel, sobre todo, de poder salir da casa e romper ese medo que tamén tes. E, bueno, esperemos que o resto dos anos que poida cambiar tamén isto, que poidamos celebrar o Día das Letras Galegas como sempre fixemos. Moitos saúdos a todos e moitísimas gracias. E vémonos por Lalín, polas rúas. Moi ben, pois bo día para todos, non? Eso é, a ver se o ano que ven temos máis sorte. Esta peste afastámola e podemos facer un acto moito máis Sí, e brillante. botar un baile. Con outra xente, seguramente que este máis ducha que a nos.